O presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa, Adolfo Muíños, e o seu homólogo da Fundación Xacobea Mar de Arousa e Ulla, Javier Sánchez Agustino, asinaban esta mañá o convenio de colaboración entre as dúas entidades. O acordo permitirá poñer en valor a Traslatio, a ruta marítima primixenia que recrea o traslado dos restos do apóstolo Santiago dende Haifa a terras de Iria Flavia, no actual Padrón. A adhesión a este convenio non é outra cosa máis que adherirse a unha iniciativa que naceu aproximadamente no ano 2013, na que os concellos vimos a posibilidade, os concellos viron a posibilidade de que a través da Fundación pudera canalizarse un fluxo de peregrinos, de visitantes, de turistas, de viaxeiros que tiñan intención de percorrer ese último periplo da Ría de Arousa e do Río Ulla por mar. Pola súa banda, o presidente da Mancomunidade sinalou que o que se persegue con este acordo non é máis que relanzar este destino turísticamente, co impulso da ruta xacobea Mar de Arousa e Ulla, considerada como a orixe da tradición xacobea. Os concellos convennos venos ben que haxa movemento turístico, que dea pois recursos económicos e sociais na zona, pero tamén é de xustiza que lembremos sempre diante dun fenómeno como é o fenómeno xacobeo, que nos lembremos sempre de cal son as orixes dese fenómeno. E neste sentido, o que é a Traslatio é o fenómeno fundacional do xacobeo. Podemos dicir que sin iso non habería o resto. Non habería camiños que veñen por Francia ou Inglés ou do Sur ou a Vía da Plata. Non habería tal se non houvese un momento inicial que é esa traslación do corpo do apóstol desde Jafa até, usando a nosa ría como canle de comunicación, até chegar a Iria e a partir de aí buscar o seu destino definitivo en Compostela. A Mancomunidade incluirá no proxecto os portos deportivos de Barbanza Arousa, para que dispoñan da información da propia ruta e tamén das cartillas náuticas que os visitantes poderán selar en cada un deles e así poder obter o diploma acreditativo da Traslatio no Concello de Padrón.